6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff. Liftoff.
Boas noites, Ourense. Que tal? Bueno, somos Neo. Estamos encantados de estar aquí porque para o 90% da formación isto é como estar na casa. Para mí non, que son como un pouco adaptado, pero bueno, eso. Estamos moi contentos de estar aquí. Hemos preparado unha viaxe para o noso primeiro disco con alguna que outra sorpresilla. E continuamos. Y desde ese momento entendí que
que son